Vamos co último dos sorteos da campaña de Nadal da Asociación de Empresarios de Chantada. Este sorteo van a ser 2 cestas de Nadal, 2 lotes de viño e 2 lotes de licores e galletas da Veiga. Vamos a remexer un pouquiño. O primeiro dos números, que será dunha cesta de Nadal, será Alba Mazaira. Seguimos co sorteo, desta volta, un lote de viños da Ribeira Sacra. E a afortunada é Sonia Sánchez. Toca o lote de licores e de galletas da Veiga. A afortunada é Mónica González. Como dixemos antes, este é o último sorteo e tócanos de novo outra cesta de Nadal. Desta volta a afortunada é Lucía Fernández. Seguimos co sorteo, agora dun lote de viños da Ribeira Sacra. A afortunada é Uxía Vázquez. Vamos co último gañador ou gañadora, neste caso, dun lote de licores e de galletas da Veiga. Desta volta, a agraciada é Áurea Díaz. Dende a Asociación de Empresarios de Chantada, Centro Comercial Aberto Ribeira Sacra, queremos vos dar as grazas a todos por participar na campaña, tanto os empresarios como os clientes, e animarvos a que sigades mercando no voso pobo. Gracias.